A produción de Percebe mellora nas concesións de Aguiño. O sector pechou a súa extracción pola escaseza do recurso, medida que comeza a dar os seus froitos. O 2023 está a ser un ano complicado para os profesionais do mar de Aguiño. No mes de febreiro, os traballadores decidiron pechar a extracción do Percebe polo mal estado e a escaseza na que se atopaba a especie. Agora semella que a situación mellorou tras o descanso que se lle deu ao recurso. Estamos vendo que está bastante mellor, aínda se ve bastante cría na pedra, porque claro, despois de quedar como quedaron as pedras, xa non do noso traballo, sino sobre todo de como se deixaron esta última campaña o ano pasado co tema da mesilla e todo, quedaron completamente arrasadas e iso tarda moito en recuperar. Vemos que ven un poquinho atrasado que é a cría do percebe, primeiro ten que vir a mesilla e ten que pegar despois o percebe, e agora vemos que xa había bastantes anos que non víamos esa apariencia nas pedras de negras como se ven da aparente percebe a mesilla o sea, de vida nas pedras. E nós creemos que vamos a aguantar un poquinho máis, dependerá, como sempre, da nosa agrupación de mariscadores co seu presidente mariscadores, para que eles tomen a decisión. Xa que semana a semana estánse a facer mostraxes e mirando a pé de pedra a ver como está evolucionando a especie. Bueno, o percebe estáse vendo porque, como sabedes, hai unhas zonas que están reservadas, que chaman santuarios, entón, nesas zonas de norte, si hai máis percebe que outros anos. Estamos vigilando e salindo a mirar, e si hai máis percebe, esperamos que este ano que vala tamén ben. Eu pronostico que vai ser unha boa campaña de percebe. Siga así. Pedras de mar, a calidade das pedras de mar, ali por fora do cabo do Corrubeo, do Faro, si fomos mirar, hai pedras que si teñen bo percebe. Tras estes primeiros pasos na recuperación do percebe, semella que a decisión de pechar a extracción do percebe deu os seus resultados. Si a valoramos ou si a valorou a agrupación de mariscadores, porque estábamos nunha situación moi grave, estamos nunha situación de que estaban as pedras moi mal, cando unhas pedras están moi mal, se aínda machacas e incides máis nelas, ao final faz un daño maior. Entonces, o que a agrupación de mariscadores decideu, por maioría absoluta, decideu deixalas un pouco máis, cerrar esta temporada, para despois, cara ao verán, valorará así en junio, máis ou menos, terán que valoralo eles, de que si queren abrir o percebe, para abrir toda a zona de norte, e así repartirse millor, e ao mesmo tempo, ao ter este descanso, por así dicilo, para recuperar máis as pedras, esperamos que a cousa sala millor. E tamén que se poida reiniciar a produción habitual. Sobre todo que se non nos atacan nas pedras que temos agora, neste caso para coller a mesilla, porque se volvemos a repetir a hazaña, por así dicilo, a desgracia do ano pasado, entonces apagábamos, entonces sí que sería outra vez outro desastre. A agrupación de mariscadores valorará se abrir de novo a extracción do percebe no mes de xuño ou xullo. Respecto ao verán, máis que nada por o simple feito de que témola cerrada por a situación na que estaba. Se valorouse precisamente por eso, o tema despois de que máis vala no verán ou que veña a festa do percebe ou que tal, eso é algo secundario. Nós o que queremos ante todo é que as pedras se recuperen e creo que a melloración é deixalas descansar como a todo produto. Entonces agora, si temos cuidado no aspecto de valorar ben a fecha de abrir, que probablemente xa digo se cara ao mes que ven ou máis menos, dai despois sempre co medo, mirando para todos os lados que non se produzca unha masacre como se fixo ano pasado ou este mesmo ano nunhas pedras de aí a carón do Vilar. Os mariscadores da Confraría de Aguiño, que só teñen permiso para o percebe, están a pasar por un momento complicado ao non ter opción de traballar a outras especies. A situación vai a cambiar agora a partir de junio ou julio, bueno, iso decidiu a agrupación, como dixen antes, cando se abra o percebe, si vai a mellorar a situación para todo o contorno, para todos da cofradía, si vai a mellorar, van a mellorar os ingresos, vai ser mellor, vai a ter máis aquí ao mar. A agrupación reunirase nas vindeiras semanas para concretar o inicio da nova campaña do percebe.